investimento de centos de millóns de euros, o único que le levou foi a que non haxa ningún tipo de explotación industrial, pero sí que se teña dado un incremento da biomasa dese contorno e que nos seus explicados pois exista pois percebes de moi boa calidade. E tanto así que por parte da Consellería se está a realizar incluso un estudio desa situación, hai varios biólogos da Consellería tratando e analizando mostras desta situación e o que acontece é que durante o mes de xullo deste ano a Autoridade Portuaria da Coruña anunciaba aos representantes da Cofradía da Coruña a súa intención de licitar a explotación desas especies que se dan no espigón e que nese sentido se trataría ou se plantexaba que a Autoridade Portuaria aposta porque sexan explotados por unha empresa farmacéutica, unha empresa farmacéutica que supostamente utilizaría os percebes para a súa, os estudios. Nese sentido, nosotros, tendo en conta a lei de pesca e diversas normativas que se plantexan neste Estado ao respecto da explotación de recursos, creemos que deberán de ter prioridade as organizacións de productores e que, polo tanto, sería bo que nesa contorna se pudese dar a utilización por parte dos percebeiros das cofradías limítrofes, tanto da Coruña como outras cofradías que podan estar interesadas na explotación do recurso. Isto significaría, segundo os datos que propiamente a Consellería pode estar a desenvolver, que non só se mantería a capacidade e o poder adquisitivo dos percebeiros que a día de hoxe teñen esa posibilidade nesa cofradía, sino que se podía incrementar ata o doble dos que hoxe existen, nun sentido que contribuiría, por exemplo, a evitar a proliferación de furtivismo e que as persoas puderan gañarse a vida dignamente. Non? As preguntas son claras e xa os plantexo tal cual están aquí. Non? Que posición ten a Xunta de Galicia sobre que cree que debe de ser mellor para a explotación dese recurso no Porto Exterior da Coruña e si considera oportuno que se deixe fora da explotación destes recursos mariscadores para entregarlle a unha empresa que o único que pretende é especular con ese recurso e obter un beneficio de algo que pudera servir para dar máis postos de traballo dos que daría a esa empresa farmacéutica que, dende AGE, e é unha consideración nosa, creemos que é unha tapadeira para poder explotar os recursos sin ningún tipo de cupo e, polo tanto, ter no mercado nos momentos que máis interesa as cantidades que eles consideren oportunas. Esas son as preguntas e nos gustaría coñecer cal é a posición do goberno. Pues muchas gracias.